transmite. Algúns dos nosos compañeiros do Colmeiro tiveron que buscarse vida fora das nosas fronteiras. É o caso de Santi, que vivía en Lara. E agora traballa no Reino Unido. Hoxe temos con nós a Santi de Lara. Pois ben, eu chamo Santi, como dixo Suso, estudei aquí no Colmeiro, pois os anos que me quedaban da ESO, que entrei aquí pois en cuarto de ESO, non? Sí. Cando cambiei do colexio público, que rematei a ESO, decentemente, comecei o bacharelato de humanidades, letras puras, latín, grego, esas cousas todas, estaba moi guai iso. Que é o que non estaba tan guai, pois, estudar cousas que a mí non me tiñan ningún sentido, non me interesaban, nin nunca topei a maneira de que encaixaran por miña maneira de ver a vida. E siguen así. Resultado, acabei en Santiago facendo un ciclo medio, non perdín 3 anos, pero non rematei o bacharelato ata anos despois pola miña conta. E a verdade non sei se faría o mesmo hoxe. Porque todo Dios nos vai dicir, hai que estudiar, tedes que chegar a ser alguén. Todo o mundo é alguén. E tanto tense tedes estudos ou non, o que tedes que ter é ser vos mesmos, e intentar ser vos mesmos dentro do que é unha sociedade. Right? Non te arrepientes de non haber acabado o bacharelato? Arrepíntome de non ter estudiado máis. O tema está que eu nunca deixei de estudiar. O que pasa é que eu estudio o que me interesa. Estudio pola miña conta, polo simple feito de querer saber. Date-vos conta que cando eu estudiaba... Date quieto, home! Cando eu estudiaba o bullying, por exemplo, non era unha cousa. Non existía o bullying. Existía, pero non chamábamos bullying. Chamábamos o abusón. Estaba o gordo, 4 ollos, que ao final pois acéptalo como algo normal, pero bueno, quero dicir que sí que se vía con moita máis fiereza o tema de alguén diferente. Eu supoño que tamén iso forzounos moito máis, os que eran un pouquinho diferentes ao resto, que viñan de fora, estranxeiros, unha fe religiosa diferente, forzounos a integrarse moito máis na sociedade. Cando dixetes que chegaches ali a Inglaterra, e non tiñes traballo nada, o sea, chegaches ali coas mans baleiras e non, coas mans baleiras non, eu cando marchei daqui, marchei con traballo. Eu tiña traballo aquí, quero dicir, que eu tiña traballo e tiña carta. A forrar a sala. Eu fume para Inglaterra con 1.322 euros, que me duraron unha semana. Entón, a mellor xente, porque aquí non te relacionarías demasiado. Ali, o simple feito de ser galegos, fai unha comunidade. E a mellor acabas, pois, un 25 de xullo, coa casa chea de xente que non coñeces, pero que falan igual que a ti, que teñen as túas mesmas, os mesmos problemas case sempre, porque a vida non é de estar de puta madre, a vida normalmente é de lidiar con problemas que veñen o día a día, ás veces son grandes, outras veces son pequenos. E tendo a mesma cultura, a mesma lingua, vimos da mesma base, normalmente encontras moita máis afinidade con ese tipo de xente, sexan ou non sexan do teu agrado, incluso estuveres aquí. A veces o plano político pois pasa para outro lado, a mellor estes pois, máis de un lado, tires máis de outro, pero sodes todos galegos, ao final xuntades, pois, tomades aguardente e cor café e tocades a gaita. O que é o sentimento de galeguidade aflora moito máis cando botas de menos, realmente. Pero ao final vedes cousas que vos gusten, os libros é igual, por fora son todos iguales, como a tele, o que me mole é o de dentro. E hai veces que empezas con un pero cantas veces se deixan libros a medias? Pois non che gusta, deixalo, e non pasa nada por deixar algo a medias. Pero, cando te engancha, joder, non perdades o tempo. Quero dicir que se pasades das clases, eu, en serio, non deberíades pasar. Pero se pasades, facede algo, mentras. Non viñades aquí perder o tempo, buscade, lede, colles un libro e lees, tío. E mola. Mola que te cagas, porque cos libros sí que non necesitas viaxar demasiado. Parece unha tontería, pero é verdade.